11 da mañá, 42 minutos, o entre do noso tempo de opinión dos mércoles o carón de Fran Bouso, dende Outeiro de Mondoforte. Saudos desde Outeiro de Mondoforte. O verán é praia, piscina e río, sesta a sombra dun castiñeiro, vagar e merenda no prado, volver ás orixes ou fuxir moi lonxe, e tamén é cine de verán ao aire libre, como presta. Algúnas administracións e colectivos programan en época estival ciclos de cine en prazas que congregan diante da gran pantalla a centos de persoas desexosas de cubrir o seu tempo de ocio unha vez que a noite ten vencido o día. Nos veráns do ano 1999 ao 2001 tiven a sorte de proxectar películas nunha máquina Philips de 35 mm con lámpara de xenon de 2000 vatios, que o Concello de Mondoñedo mercara a empresa Ser Cine de Salamanca con motivo da celebración do centenario da chegada do cinematógrafo á cidade da Paula. Ao longo do ano organizábanse pases en diferentes lugares e coa chegada do verán instalábase na praza do Concello unha pantalla de 7x4 metros e todo o necesario para as proxeccións, e un día a semana como mínimo proxectábase algunha película. As estrelas do celuloide estaban e están encantadas de pasearse polas pantallas das prazas das vilas para servir de inspiración aos soños de verán. Iso sí, pasada a canícula e chegada a noite xa se fai necesario unha chaqueta para poñer, aínda que só sexa por encima dos sombreiros. Teño mágoa de non ter proxectado ningunha españolada, desas nas que se cita a Mondoñedo, como por exemplo no filme protagonizado por Fernando Esteso e Andrés Pajares e dirixido por Mariano Ozores, Padre no hai máis que dos, do ano 1982. Nesta película, cara ao final, un matrimonio de anciáns, Emilio Fornet e María Álvarez, visita a casa na que habitan os protagonistas, xunto cunha nutrida prole de fillos, con intención de mercala, algo que os cativos non queren que suceda. Para evitar que os compradores se interesen no inmoble, provocan unha serie de sucesos, como goteiras ou fallos eléctricos, o que leva a Emilio Fornet a que se escape dicindo: «Esta casa es como vivir en Mondoñedo». Sen lugar a dúbidas, a película que me gustaría proxectar este verán é El Bar, deste ano, precisamente, do 2017. Unha produción dirixida por Alex de la Iglesia que está inspirada nun local de hostelería do madrileño barrio de Malasaña, chamado O Palentino, un dos locais con máis carisma de Madrid. O mítico bar está rexentado por Casto e Lola, e resulta que Lola non é outra máis que Dolores López Reges, natural de Mondoñedo e residente en Madrid desde a década dos 70 do pasado século. Este verán, Mondoñedo está de cine. Gocémolo. Bo día. Fran Bouso dende Outeiro de Mondoforte, os mércoles en Voces de Lugo, en Radio Voz.